Bueno, bons días. Vamos a empezar coas noticias doce, vale? Nos din detido por golpear a súa parella e ferir cunha katana ao pai dela. A muller se había refugiado na casa dos seus pais cando o agresor a agarrou polo pelo e lle deu varios puñetazos. Seguimos, vale, coa violencia masculina, seguimos sen querer pois asumir, vale, a esa responsabilidade que compende aos homes, vale, porque son os homes os que maltratan as súas mulleres, e agora pois de non actuar por parte dos homes, vale, de non pois poñerse as pilas neste ámbito, non asumir toda esta cultura nova que nos está entrando, pois se tende a refutala, vale, polo que sexa, pois se pensa pois que hai calquer tipo de xustificación detrás deste tipo de violencia, detrás deste tipo de machismo, vale, de machismo e de actuación liberada en Málaga unha muller sometida durante 2 anos a violencia continua sexual e física pola súa parella. A muller pudo pedir axuda nun centro de saúde. O home tiña antecedentes por homicidio e a atemorizaba con elo. Se ten antecedentes por homicidio, está claro que isto é o que estamos a falar moito aquí, vale? De como, pois, ao final non aprenden a lección, vale? De como pois, o sistema penal, ao final, é unha forma de castigar que non exixe, vale? Unha mellora educativa que non exixe unha comprensión, vale? Do que se fixo e, obviamente, pois, un cambio para poder eliminar esa violencia a esa persoa, vale? Non hai, aparte dun castigo, vale, que pode comprender unha pena, non sei se había cometido, se había estado na cárcel, se librou, pero o que está claro é que ao final pois non aprendeu a lección, non recibiu a educación que lle facía falta para obviamente aceptar, vale, que tiña que cambiar a actitude e obviamente pois eso tivo unhas consecuencias. Este é precisamente os casos que comentábamos cando presentamos a nosa iniciativa, vale, as institucións, porque precisamente o que fai é, unha vez ten antecedentes, unha vez hai a mesma denuncia, avísase a súa parella, vale, se avisa, se toma unha serie de precaucións precisamente para que non volva a pasar no caso de que volva a pasar, vale? Simplemente é eso. E obviamente pois poden evitarse este tipo de cousas, vale? Ao final unha muller sometida a 2 anos a violencia continua sexual e física pola súa parella, o sea, é unha barbaridade. Detido por acoso e agresións sexuais a 5 mulleres con 4 denuncias nun mes en León. E podemos ver, vamos a esperar a que pase o burro, que ten que chamar a atención, vale. Detido por acoso e agresións sexuais a 5 mulleres con 4 denuncias nun mes en León. Outra vez, vale, agresións sexuais a 5 mulleres. Eu entendo que xa coa primeira se deberían saltar as alarmas, vale? Polo menos no proxecto que nos plantexábamos. Se trata de, na primeira denuncia, pois algo pasa, vale? Polo tanto, investigalo e non se houberan cometido as outras 4, vale? Trátase de intentar previr, pois, todo isto. E, obviamente, centrar, pois, en vez de buscar protexer a víctima, como se di, moitas veces a protección da víctima o que fai é limitar moitísimo o seu rango de movimento, vale? O sea, a forma para poder desarrollar a súa vida, simplemente pois a confina ou a visila e todo isto, polo que condiciona moito o seu día a día, mentras que pois o acusado goza de total liberdade e non ten absolutamente ninguna repercusión que teña unha denuncia encima, vale? Creo que o importante é empezar a tomar unha serie de medidas que controlen os actos dos denunciados, vale? Sen vulnerar, obviamente, os seus dereitos, a pesar de que se sean sospeitosos, precisamente para evitar que volva a pasar, vale? Porque, obviamente, evitaríanse, por poñer un exemplo neste caso, pois na primeira os outros. É unha forma tamén de facer pois que a denuncia valga para algo, vale? Moitas veces non se pon unha denuncia por medo, vale? As represalias do maltratador que pode amenazar a muller, e isto pode ter unhas consecuencias, vale? Estas consecuencias, pode ser que acabe con ela, etcétera, etcétera. En cambio, se nós o sistema garantiza, vale, que
que o poñer a denuncia o home vai estar vigilado, o home pois vai a verse investigado por este tema, vai a valer para algo, vale? Non só se vai a proteger a víctima, senón que se vai a controlar o outro, precisamente para que non lle pase tamén a outras víctimas, etcétera, etcétera. É unha forma de incentivar que se siga denunciando, que se denuncie cada vez máis, vale? Porque moitísimos dos casos, ao final, a gran maior parte dos casos non tiñan denuncia previa. E iso é un erro, vale? O que hai que facer é precisamente pois que todos estén denunciados precisamente para ter localizados os máximos maltratadores posibles, vale? Poder tratar pois de alguna forma isto, vale? Un gusto participar no novo podcast de Cassandra News. Esto xa miramos onte, vale? 15 detidos por prostituir a mulleres que captaron con falsas ofertas de coidadoras. As enviaban a prostíbulos de Barcelona e Tarragona. Un agresor machista quebrantou a orden de alonsamento en 8 ocasións. A última vez intentou asfixiar a súa parella, tras irrumpir na casa e ameazala de morte con unha arma blanca. Tras esta tentativa de feminicidio, está en prisión provisional. Bueno, pois, pero podemos ver que para entrar en prisión provisional, para que se empece a vigilar ao home, vale? Para que haya unha serie de represalias a hora de comportarse así, ten que haber cousas tan graves como asfixia, amenazala de morte con arma blanca, etcétera, etcétera, vale? Creo que isto son cousas demasiado graves, porque sinceramente salva a vida de milagro. Entonces non se pode esperar a chegar tan lonxe para poder actuar. Despois, como onte fixemos as noticias, ou fixen as noticias un poquinho máis tarde, pois hoxe non temos moita gran cousa, vale? Vamos a esperar a mañán para tocar as da ONU, para esperar a que haya un poquinho máis de contido, vale? Despois, vamos a ver os vídeos. Bueno, está o mesmo subido dúas veces. Solo vamos a ter un, vale? Tal, pois esperamos a mañá, que solapan esos vídeos, vale? Para hacerlo tan temprano. En 1989 vais a ver cómo funciona el adoctrinamiento. Reunieron a un grupo de estudiantes israelíes con una estudiante palestina para escuchar ambas partes. As you see, I'm a Palestinian. I've come here to talk about what's going on outside and to see what you feel about meeting me and talking about your attitudes towards what I feel. Pero la puesta en escena era otra. Parecía un tribunal donde ella era la sospechosa. La sensación era clara. Habían traído a una terrorista para hacerle entender que lanzar piedras es más grave que matar a su familia o robar su tierra. You're blaming me for throwing stones because I want to live. And you're blaming us that we're killing your family. Cuando a un pueblo le repiten durante décadas que el ocupante es la víctima y el ocupado, una amenaza, la injusticia se convierte en costumbre y la empatía desaparece. Mirad con atención cómo se entrena la mente para justificar el horror. A lot of time we've been spending it at house without schools because they were shut. Yes, but I also think that our activities are sometimes different. I don't go with my friends and throw stones at soldiers. How could you? How would you? I mean, why? Because you're living in a state. You're not occupied. We are occupied. Yes, but still, even if I were occupied, I don't think I would do these things in order to solve it. You don't live the situation we are living. You don't see soldiers killing people. You never had your brother arrested, have you? Have you ever seen him bleeding? Have you ever seen him beaten up? And he's a small kid. Why? Because he wants land, wants a government? I mean, this is not a good situation. It's not good. You don't feel good. I'm sure there are other Palestinian kids who want this situation to continue. And showing the situation this way, I don't think it's very fair, because then you give the viewer in your country the only choice of sympathizing with Rula and not with us. You see? But why don't we live in our land? Why should strangers come and kick us out and stay in our land, and we should find another state? Why? We're not strangers. What? Our cousins? We believe it's our land like you believe it's yours. We can live together. Okay. Live together? You're blaming me for throwing stones because I want to live. And you're blaming us that we're killing your family. You see, we cannot live like this when everybody hates each You other can't and kill for blaming each peace. other. You can't kill for peace. This is a silly reason. We're not killing for peace, we're killing for our existence. But who started it first? Can you tell me? 6 million Jews died, okay? I don't think it's a question of who is suffering more. We're the next generation, and we should start from now to try to find a solution and not compare who is suffering more and who is doing the legal things or not, okay?
O principal problema, vale, como, bueno, eu creo que a forma máis fácil de identificar, vale, de identificar cando a violencia non está justificada, todo eso é simplemente saber cando é en defensa propia ou cando é simplemente por ataque, vale? Podemos saber pois que Israel obviamente ataca indiscriminadamente aos palestinos, vale? E lle dá absolutamente igual, non é por defensa, simplemente é por masacrar, vale? Masacrar por masacrar. Por lo tanto, o agredido e o agresor, sinceramente, é todo eso. O que non pode ser é que estemos que se este culpabilizando a Palestina por defenderse de agresións, vale? Porque obviamente eso sí que é un dereito. É precisamente aí onde se escuda Israel de cara ás opinións públicas, pero ese é precisamente o problema, vale? O problema ven sendo ese, que xa non se está defendendo, que non cola, xa non vale eso de intentar defenderse, En este de intentar estar protegidos contra eso de intentar estar protegidos e defenderse dos ataques, cando en realidade non é así, vale? Non se están defendendo, senón que obviamente están masacrando e levando a cabo un xenocidio. Isto se leva sendo así durante moitos anos, vale? Por lo tanto, xa inculcan os nenos este odio, vale? O que fan pois é normalizar pois que unha persoa sufra e normalizalo e que che dé absolutamente igual con tal de que sufra, vale? Simplemente se trata de volcar raiva e de criminalizar e sinalar co dedo e ensinarlles aos nenos a dende o principio pois que está ben que este tipo de persoas sufra e non empaticen co seu dor, vale? E isto obviamente acaba creando pois unha sociedade de monstruos, vale? Unha sociedade que obviamente ten moito que aprender, vale? Cando nos normalizamos a violencia, cando basamos un discurso en intentar normalizar, en intentar blanquear calquer tipo de violencia que se usa, vale? Aí é precisamente onde empeza o adoctrinamento, vale? Donde se nota pois que obviamente a cultura está moi atrasada, vale? A inteligencia cultural escasea, simplemente se interpón a violencia, vale? Como método disuasorio para contrarrestar a inteligencia e as capacidades humanas, vale? De sentir empatía. Isto pode chegar a facerse así, vale? Pero matando unha parte das persoas, vale? Creando unha sociedade de malas persoas. E obviamente cando os representantes públicos dun país, vale? Que ven sendo como, imaginémonos como os pais dunha nación, non? Porque ao final son elegidos democráticamente, gobernan por riba de todo, son malas persoas, pois ao final pasa o mesmo coa sociedade, vale? Son un claro reflexo de todo isto. Que non nos sorprenda, pois eso, vale? Que saia elexida a dereita e a extrema dereita, porque obviamente son un reflexo do tipo de persoas que son que a sociedade precisamente por eso escolle os seus representantes, vale? Malas persoas, xente que esparce odio, xente que non empatiza co odio das persoas vulnerables, xente que non empatiza pois cos xenocidios, co dor que xeneras os demais, vale? O único que importa pois é o odio, a raiva, a violencia e a inteligencia pois escasea, a cultura tamén, vale? E sobran pois moita xente nese grupo porque a raiva e o odio vai dirixido precisamente ao ese colectivo. Prensa nacional. O Tribunal de Xustiza Europea avala a lei da amnistía como vía para a reconciliación nacional. O Tribunal da Unión Europea avala a amnistía e allana a volta de Puigdemont, que creo que é o do Pentágono, vale? O alto mando do Pentágono, anuncia test de testosterona dos soldados estadounidenses de máis de 30 anos. O secretario de Defensa impón exámenes obligatorios, pero os tratamentos opcionais de reemplazo da hormona masculina serán opcionales se se detectan niveles baixos. Escalada de protestas dos presos saharauis nos cárceles marroquíes, folgas de fame abertas e solidarias. Morre Tomás Bárbulo, o periodista que convertiu o Sáhara Occidental en memoria contra o Tomás Bárbulo, a memoria que permanece e os presos saharauis que siguen esperando. A morte do periodista e do escritor que axudou a reconstruir a historia silenciado do Sáhara Occidental marcou unha xornada na que as folgas de fame dos presos políticos e as promesas españolas volveron a recordar que a memoria exixe tamén responsabilidade. Bueno, pois non chega a ser, pois, precisamente por eso, vale? Por xente que termina escribindo a historia, vale? Como en realidade é, pois ao final a historia só a contan pois
aqueles, vale, que en teoría gañan as guerras, polo tanto, pois o seu relato prevalece. Podemos ver como en España pasou o mesmo pois co comunismo cando deron o golpe de Estado, vale, por poñer un exemplo. O endurecemento do asedio de Singel, o asalto de Calandilla e a demolición de instalacións e edificios de varias áreas. En varias áreas. 4 mártires, incluindo unha parella e o seu fillo, no establecemento de portas a entradas de Rafah. Fracturas nos ataques do asentamento e un colono pisoteando deliberadamente a un neno. O goberno de Netanyahu conclúe acordos especiais destinados a ampliar os asentamentos. As barras de ferro extraídas reconstrúen as casas de Sawader en Gaza. Al-Ayam monitorea novas escenas de continuo sufrimento no sector. A OCI condea o enfoque de Colombia para abrir a embajada en Jerusalén. A Secretaría Xeneral de Organización de Cooperación Islámica condeou o acordo tratado polos medios de comunicación con respecto á intención de Colombia de abrir unha embajada na cidade ocupada de Jerusalén, considerando que este paso representa un desafortunado retroceso nas posicións históricas de Colombia en apoio aos dereitos legítimos da poboación palestina e dañaría a relación de intereses comunes entre Colombia e os estados membros da OCI, a conformidade dos seus resolucións. Bueno, pois, cando... Porque en Colombia xusto acaba de entrar, non sei se tomou xa, vale, pero que non nos sorprende ese tipo de actos, porque o de Colombia manifestouse pois totalmente a favor, vale, do pobo israelí, polo tanto, pois xa podemos ver por onde van os seus tiros, vale? E iso foi o que votou, vale, a maioría. Bueno, a maioría por moi pouco, vale? O que tiveron as eleccións de Colombia foron que estiveron moi reñidos. Apoio marroquí, 2 acordos para establecer un centro de formación profesional e desarrollar a audiobiblioteca para cegos en Jerusalén. 73.250 mártires e 173.750 feridos na Franxa de Gaza dende o comezo da agresión. Educación lanza as actividades de incubadoras do verán pros medios escolares. Os precios do ouro baixan e o petróleo sube a nivel mundial. Forzas israelíes arrastran a 3 cidadáns do campamento de Aida ao norte de Belén. Clima extremadamente quente hasta o domingo. 3 mártires e varios feridos no bombardeo das forzas de ocupación na cidade de... Sigue o asedio, vale? Obviamente dan unhas declaracións, pero a realidade é totalmente distinta, vale? A realidade de Palestina, a realidade de Gaza é outra que non é a que di Israel, vale? E sigue tendo, pois, intención de conquistar e facerse de derruir por completo Palestina e levantala dos seus cementos da sangue vertida. Vance acusa a Israel de intentar arrastrar a Washington a unha guerra eterna. Non creo que a intención sexa arrastralos, vale? Simplemente o problema é que Estados Unidos non sabe librarse del, vale? De librarse destas cousas. Obviamente o dereito internacional marca unha pauta a seguir e como asaltaron, pois obviamente están no mesmo camiño que eles, vale? E aparte de que que pasa? Que obviamente estalle costando tanto cerrar o acordo con Irán, que eu penso, vale, que ten que haber acordos por detrás, eu penso que ten que estar levando por parte dos dous, senón non habería acordo, negociación, pero Israel obviamente está desbocado, vale? Israel necesita pois que alguén lle poña os puntos sobre as íes e ao final pois non vai a parar. Tamén é unha forma pois de desentenderse do que está facendo Israel, vale? A pesar pois de non parar o comercio, vale? Ese intercambio de armas, pois que obviamente perjudica a toda a comunidade internacional, vale? Con Israel. Por tanto, unha das accións máis responsables que podría facer Estados Unidos é prohibir deter xa dunha vez por todas pois o comercio de armas e calquer tipo de comercio pois que involucre ou que se poida considerar un peligro, vale? Para calquer cidadán pois do planeta. Vance di que Epstein tiña conexións coa inteligencia israelí e estadounidense. Creo que eso non fai falta dicilo moi alto porque o imaginamos todos. Estados Unidos expande os ataques contra o norte de Irán e desactiva o tráfico de buques que intenta executar o bloqueo. Máis de 100 incendios forestais arden en Canadá, enviando fume perigoso a Estados Unidos. Hello, Jody, can you hear us? Yeah, I can hear you there. I'm telling them you were notching up. Yeah, this has got to here.
Oh, it's alright. This kind of burnt off, so we'll be okay now. Yeah. Oh yeah, look over there. We are You surrounded guys got a light now or what? Did you guys get that light? Oh yeah, they're clipping. Whew! That's a meat and a half, eh? Que se anuncia unha nova política para aprobar tropas por baixa testosterona. Pois isto simplemente é un intento de control, vale? De utilizar pois esa violencia que ese enfreo, vale? Que ten o que propaga a testosterona no home, vale? E deses homes, vale? Que eles consideran homes, porque obviamente esta xente considera homes a todo aquel que se comporta de forma violenta, vale? Teñen un concepto de homes pois que obviamente non vai avanzando co tempo, senón que se remonta pois a un como se dice, a un concepto que non vai a evolucionar e que ten que convertirse neso e conservarse neso, vale? Obviamente pois o adquirir toda esa nova formación, adquirir toda esa formación feminista precisamente para avanzar nos dereitos das mulleres e eliminar as violencias que xeneran os homes contra as mulleres, pois eso non forma parte do seu plan, senón todo o contrario, vale? Canto máis se pode volver hacia atrás, canto máis a muller sexa unha posesión do home, pois eles máis contentos van a estar, vale? Porque eles están perdendo privilexios, non lle interesa pois que as mulleres sepan pensar, que as mulleres sepan actuar pola súa conta, que queiran ter as súas, que sexan independientes, vamos, queren as mulleres dependientes totalmente dos homes, vale? Como consecuencia, as mulleres da Mariña de Estados Unidos ven reducidas as súas oportunidades, porque o que se está buscando son homes, vale? Homes entre comillas, vale? Porque non chegan á categoría pois desta sociedade que vai distribuindo a cultura xa, vale? Que respeta e que vai eliminando a violencia. Por lo tanto, é un atraso, non é un modelo, vale? É unha actualización antigua, por así decirlo. O que queren pois é borrar as novas actualizacións, por así decirlo, e instaurar as anteriores, porque non lles gusta, porque este mundo se lles escapa das mans, vale? Eles teñen que telo todo controlado, eles teñen que ser os que mandan. Precisamente ese é o momento. Que utilizan? Pois control de masas de distracción a través do fútbol, a través do mundial, a través destas grandes cousas. E polo camiño, pois nos olvidamos da imputación de Donald Trump nos caso Epstein, nos olvidamos e non facemos caso a esas declaracións que falan de querer desmantelar o Tribunal Penal Internacional, etcétera, etcétera, vale? Como eso, pois 50.000 cousas que queren facer eles e que obviamente pois queren facelo precisamente para ter o control total de todo, vale? Queren mandar eles, por así decirlo. E obviamente pois non pode, porque eso elimina a soberanía de todos os países sobre os seus propios países, vale? Colocando a Estados Unidos como unha especie de emperador, vale? Vale, hasta aquí, vale, as noticias do OSE. Foi cortiño, pero tamén porque se solapan coas donte, vale? Onte, pois, a podedes ver que xa paramos un poquinho máis, pero como fixen as outras onte, fago estas agora, pois agora temos menos contido. Mañán máis, vale? Que pasedes un bo día,